Arrancamos o mes de maio e a cuarta semana de debates electorais aquí en Canal Rías Baixas, unha semana, por certo, con pleno de concellos da provincia da Coruña. Hoxe é a quenda do Concello de Outes, xa están aquí no plató do Contrastes os candidatos de Compromiso Outes, do BNG e do Partido Socialista. De contado, Contrastes Outes en Canal Rías Baixas. Que tal, moi boas noites, 13º Contrastes electoral aquí en Canal Rías Baixas. Como sempre, xa saben, cada concello o seu debate en horario de máxima audiencia ou se o prefiren a través da nosa canle de YouTube. Hoxe é a quenda do Concello de Outes a través das redes sociais, xa saben, poden participar, interactuar connosco empregando o cancelo Contrastes Outes. Agora saudamos os candidatos que aceptaron participar neste debate electoral. O candidato a reelección por Compromiso Outes, Manuel González, moi boa noite. Hola, boa noite. Candidato do Bloque Nacionalista Galego, Anxo Núñez, moi boa noite. Moi boa noite. E completa este Contrastes do Concello de Outes o candidato do Partido Socialista, José Antonio Camaño. Que tal, moi boa noite. Hola, boa noite. Pois marchamos precisamente ata o Concello de Outes coa nosa compañeira Uxía Vidal na procura de máis datos. O Concello de Outes ocupa unha extensión de case 100 km cadrados. O municipio segue perdendo poboación. Segundo datos do Instituto Nacional de Estatística, nestes momentos contabilízanse 6.108 habitantes. No 2019, o Partido Popular perdeu a maioría absoluta, pasando a ser a segunda forza. Por diante do PP, Compromiso Outes. A formación pasou a ser a máis votada, acolleitando 1.489 apoios e acadando 5 concelleiros. Son os mesmos cos que conta o PP, que pasou de 8 a 5. Os populares quedaron con 1.377 votos. No 2019 o BNG volveu sentar no pleno, pasou de non ter representación a conseguir 2 actas, grazas a 664 veciños. Por último, o PSDG, que mantivo o único concelleiro que tiña, neste caso, logo de sumar 409 votos. Deste xeito, púxose fin a unha sucesión de maiorías absolutas do PP. Manuel González, líder de Compromiso Outes, convertíase no alcalde do municipio. A formación optou por gobernar en minoría, procurando acordos puntuais coas outras formacións. Na cita coas urnas deste 2023, Manuel González aspira a un segundo mandato. No PP renovaron un candidato. Beatriz Molinos pasoulle o testemuño a Fran Calo. Tamén hai novidades na cabeza de lista do BNG. Os nacionalistas apostan nestes comicios por Anxo Núñez. Pola súa banda, os socialistas volven a apostar por José Antonio Camaño. Bueno, pois con toda a información xa en riba da mesa, imos agora coa ausencia desta noite. Trátase do novo candidato do Partido Popular. De contado van ver aí a súa cadeira baleira, non asistiu a este debate aquí en Canal Rías Baixas. Trátase, como lles digo, do novo candidato do Partido Popular, Fran Calo. Declinou o noso convite, segundo nos indicou, por traballo, así que os veciños de Outes non terán ocasión de escoitar aquí as súas propostas, algo que nos, por suposto, lamentamos, máis aínda nestes momentos tratándose no Concello de Outes do principal partido da oposición. A quen si imos escoitar nos vindeiros minutos e os outros 3 candidatos que si tiveron a ben participar neste debate electoral. Imos ir agora coa rolda inicial, 60 segundos para cada un dos 3 aspirantes á alcaldía de Outes. Imos comezar polo candidato á reelección, o candidato de Compromiso Outes. Ten vostede 60 segundos a aquela cámara. Moi ben, pois boa noite a todos os veciños e veciñas de Outes que nos están vendo dende os seus fogares. Hai 4 anos, un grupo de xente nova, un grupo de xente con moita ilusión e moitas ganas de traballar, chegou ao goberno municipal de Outes. 4 anos despois, cunha pandemia polo medio, e a pesar desa pandemia, creo que cumplimos unha parte moi importante do noso programa electoral, no programa que nos presentamos en 2019. Evidentemente non resolvemos todos os problemas que ten o Concello e tamén, claro está, cometemos erros, pero creo que fomos capaces de poñer en marcha servizos moi importantes, servizos tan importantes como a nova Escola Infantil Municipal. Vemos os primeiros pasos para que Outes teña chan industrial, con todo o que iso significa dende o punto de vista da creación de emprego e da ordenación do territorio, ou, por poñer outro exemplo, posemos a funcionar
a estación depuradora de aguas residuais da Serra de Outes, a EDAR da Serra, que levaba anos sen funcionar, sé que algunha vez funcionou. E agora, con 4 anos de experiencia, queremos ir traballando por Outes. 60 segundos iniciais, imos co minuto do candidato do Bloque Nacionalista Galego, aquele a súa cámara. Moi ben, boa noite, chámame Anxo Núñez Fernández e teño o orgullo e a honra de encabezar a candidatura que Outes precisa para darlle futuro ao noso Concello. Hai 4 anos puidemos ver como se abría o camiño a un cambio logo de 4 décadas de maiorías absolutas do Partido Popular. Por desgraza, o goberno actual non soubo aproveitar esta oportunidade e non estivo á altura das circunstancias. Nós temos claro que Outes segue precisando ese cambio máis que nunca e estamos dispostos a traballar arreo para facer realidade as mellores que tamén necesita a nosa veciñanza. Temos equipo, un proxecto claro e realista e un intenso traballo propositivo ao longo dos últimos anos que nos avalan. Temos un Concello fermoso, ben ubicado e cheo de oportunidades. Só precisamos do teu apoio para abrirmos un tempo novo en Outes e darlle o goberno que merecemos. Grazas, señor Núñez. Imos agora co minuto inicial do candidato do Partido Socialista, 60 segundos, aquela cámara. Boas noites, veciños e veciñas de Outes. Creo que xa todos me coñecedes, son Tono de Benbaré e repito como candidato do PSDG-PSOE no noso Concello. Durante estes 4 anos tuvemos unha ardua labor de facer que o noso Concello funcionara apoiando moitas veces, a maioría delas, as cousas que eran boas para os nosos veciños, independientemente de quen as propusera. Nunca pusemos ningún atranco. Propusemos tamén moitas outras iniciativas que eran só para un veciño, só para 2 veciños, só para 50 veciños ou para 200. Nunca nos importou o número, sempre nos importou a importancia que tiña o que nos solicitaban. Estamos e estaremos aquí para ser a vosa voz no noso Concello. Contamos que se o fixemos ben durante señor Camaño, xa remataron eses 60 segundos, xa están lanzadas as primeiras mensaxes da noite por parte dos 3 candidatos aquí presentes. Agora metémonos xa de cheo no debate. Nesta primeira parte do programa imos falar de infraestructuras, urbanismo, dotación de servizos públicos e atención ao rural. Imos comezar escoitando o candidato á reelección. En primeiro lugar, voulle pedir unha valoración en materia de infraestructuras e urbanismo do feito polo seu executivo nestes últimos 4 anos. Bueno, pois eu creo que o que se fixo nestes últimos anos foi mellorar dende logo a situación da que partíamos, non? Nós partíamos dunha base que era que íbamos a priorizar o mantemento das infraestructuras existentes que se atopaban en moitos casos en mal estado sobre a creación de outras novas, non? En ese sentido se traballou. Eu poño, por exemplo, a reparación dos paseos marítimos tanto de Pontenafonso como do Freixo ou a recente reparación tamén do paseo fluvial da Serra de Outes. Son só algúns exemplos. Hoxe, as infraestructuras, os parques públicos, os espazos verdes están mellor cuidados, non só porque houve actuacións en ese sentido, senón porque ademais se fai un mantemento máis exhaustivo sobre os mesmos. E logo pusemos a funcionar infraestructuras, como dixen antes, na miña presentación, no primeiro minuto, tan importantes como a estación depuradora de aguas residuais. Fixos un traballo moi intenso en todo o que ten que ver o saneamento. Pusos en marcha esta estación depuradora da Serra de Outes, pusemos en marcha a estación depuradora de Cando, que estaba absolutamente arruinada, e agora mesmo, por exemplo, estamos ampliando o saneamento, a rede de saneamento en 2 lugares da parroquia de San Orente, Quintela e Ousesende. Bueno, eso en canto ao saneamento, evidentemente. Despois houve unha política tamén que a verdade é que me parece que é moi importante, que é a da humanización de espazos públicos, non? Sobre todo na capital do Concello, pero non só. En ese sentido, bueno, pois o que se fixo foi actuar sobre rúas como a Rúa da Capela, que é unha das rúas comerciais do noso Concello, e críamos que era necesario adecentala, e quedou moi ben. Fomos en 2 tramos, pero fixose un, agora vaise facer o outro, e fomos capaces, ademais, de desbloquear unha actuación sobre a avenida de San Campio, pola parte da Deputación da Coruña, executouse, fixémoslle melloras e realmente creemos que quedou moi ben. Ou,
por non falar da Praza de Galicia, que tamén tivo unha actuación de mellora que eu creo que foi moi importante. Por tanto, Bueno, unha manifestación escoitamos tamén a outros candidatos, agora é a quenda do candidato do Bloque, logo imos co Partido Socialista. Eu creo que dicir que se arranxou o Paseo Fluvial da Serra é pecar de optimismo exagerado, non? Eu creo que o Paseo do Fluvial da Serra fixeron unha serie de actuacións parciais, por certo, propostas por este grupo no primeiro plan de obras e servizos do 2019, pero que seguen sin cumprir as expectativas que nos lle demandábamos. E tamén falaba vostede de outros paseos. Eu recordelle que o Paseo do Albán segue agardando unha intervención un pouco máis ambiciosa do que se fixo, e hai outros detalles que non foron seguidos, non? O problema que tivo o seu goberno é que non fixo un seguimento próximo ás obras, nin foi ambicioso. Por empezar, fixeron a primeira intervención de humanización no noso concello da Rúa da Capela, como dicía o compañeiro do Partido Socialista, fíxose en fases, e lembrolle que o ano pasado vostede pretendía levar unha segunda fase, pero máis unha segunda fase incompleta, que deixaba fora, sin rematar, a Rúa da Capela ao único edificio que non iba a ter esa mellora. Nós, no seu momento, emendamos o proxecto para que pudera incluir ese edificio que non discriminara a ningún veciño, porque todos pagan impostos, e ademais pedimoslle que fixera un acceso decente á Praza de Galiza. Só nos escoitaron no de darlle unha acera a ese último edificio, non? Pero máis alá disto, onde antes non había nada, o pouco destaca, e efectivamente fixéronse arranxos na depuración de augas, no saneamento integral. Nós, no 2019, o primeiro ano, fixemos unha proposta que vostedes votaron a favor para a redacción dun proxecto de saneamento integral das augas residuais. E aínda, a día de hoxe, 4 anos despois, seguimos agardando pola primeira páxina, non? O problema que ten o goberno actual de Outes é que actúa constantemente na improvisación, e na improvisación non se pode xestionar ben un concello, non? Nós entendemos que aquí hai que facer moito máis, non? O rural, as parroquias seguen abandonadas, seguen sen ter un plan de mantemento e desbroce nas estradas e espazos públicos como é debido, e aínda que entendemos que telo todo perfecto e a revista é casi imposible, sí que é moi mellorable a xestión que se fixo nos últimos anos. Bueno, imos co candidato do Partido Socialista, lembrolles aos candidatos que estamos nun debate, así que poden vostedes sentirse libres de intervir cando o consideren. Home, falamos de infraestructuras e a min non me cabe duda que as do saneamento eran imprescindibles, votámolas creo que todos os grupos a favor, seguimos votando de menos en algunhas zonas temas de saneamento ou microdepuradoras, pero chámame a atención que di vostede, fixemos moito, pero hai cousas importantes que vostede reclamaba no anterior mandato do Partido Popular e que aínda vimos de traer unha moción ao Partido Socialista de dúas infraestructuras que seguen estando igual ou peor que cando vostede entrou como alcalde. Falamos da moción que sacamos adiante este día, entre todos, consensuada, porque creemos que é ben todos os grupos que é bo para Outes, da piscina municipal cas goteiras e da avenida de Fisterra. Entón, usted di que fixeron. Si vostede creía, cando estaba na oposición, que eran necesarias, que eran urxentes, debía ter feito algo máis para acometer estas dúas actuacións. Limpezas das cunetas, das carreteras, véxolle, dende o meu punto de vista, dende o punto de vista dos veciños, falamos moitas veces, é que, ou son da Diputación ou son da Xunta de Galicia. Son dos veciños. Os veciños son quen pasan por esas. Teremos que tirarlle das orellas a Xunta de Galicia ou tirarlle das orellas á Diputación e que manteñan limpo o noso concello. Hai sitios onde para pasar un coche rascan as portas dos coches, cas silvas que hai. Eso non o podemos... Bueno, Sí, imos xa con compromiso. Evidentemente, queda moito por facer, como xa dixe, non? Temos que empezar por algún sitio. En temas de saneamento, empezamos por onde tiñamos que empezar, que é pola depuradora. De pouco sirve arreglar a rede, como imos facer agora, selando os pozos de bombeo, máis os pozos do alcantarillado, se non temos arreglado, como temos funcionando, a estación depuradora, non? Comentaba o portavoz do Grupo Socialista,
sobre infraestructuras que tamén é necesario actuar, evidentemente. A piscina municipal é unha delas, pero eu xa lle comentei nese pleno que vostede indicaba que nós apresentamos 2 proxectos para a renovación da coberta. O primeiro deles non tuvo éxito, foi para captar máis fondos europeos. Agardamos que agora, que acabamos de presentar un segundo, bueno, pois esa infraestructura se renove, se arregle, que en calquera caso, evidente, é un problema, pero non impide o seu uso, o feito de que existan pingueiras que, dende logo, xa digo, estamos tratando de solventar. É sobre o que vostede apunta. Eu podo lle tirar das orellas a Xunta de Galicia e a Deputación, pero se non mandan os tractores a rozar os camiños, moito tirón de orellas non lle vai valer. Pero hai que estar en riba e hai que facer todo o posible para que se atenda. Pero xa yo teño dito a vostedes, seguramente pensan que vostedes con a chamada arreglarían esa cuestión. A Xunta de Galicia, a Xunta de Galicia, en temas de rozar os camiños, as súas vías de titularidade, digamos, da Xunta de Galicia, ten o seu planning como temos nós. É evidente que é imposible que a 15 de maio estean todas as estradas rozadas. Pero teño que indicar unha cousa, porque eu volvo a dicir o que dicía ao principio. Nós o que entendíamos e o que queríamos era mellorar a situación. Nós, cando chegamos ao Concello, resulta que tiñamos espazos verdes, parques, sen coidar, dende logo, e moitos, pero perdone, pero sabe que non tiñamos? Non tiñamos sardineiros. Tuvemos que contratar a 2 sardineiros porque non tiñamos. Non tiñamos, por certo, tractoristas. Tiñamos 3 tractores na nave municipal e non tiñamos ningún tractorista contratado. Tuvemos que contratar, tuvemos que facer ese esforzo. E, por non tiñamos un barrendeiro nin unha barrendeira e contratamos unha persoa. E hoxe en día, esas labores básicas fanse con máis orden. Seguramente non perfectas, pero con máis orden. De pouco sirve contratar persoal se non se fai unha organización do traballo para asegurarse de que chegue a todos lados ou que chegue a maior parte dos sitios posibles e asegurarse de que unha vez remate nun sitio comece polo que está máis desubicado. E o que vostede falaba ao principio, por suposto, estou totalmente de acordo, pero de pouco sirve contratar se non se organiza o traballo, señor González. E o mesmo lle dicía co tema do saneamento. Se vostede arranxa as sedares está moi ben, era algo moi necesario e era algo que nós apoiamos dende o primeiro momento, como non podía ser de outra maneira, porque o BNG é unha prioridade fundamental ter as augas depuradas, pero máis fundamental aínda é facelo en base a un plan, non ir improvisando como se leva facendo neste Concello xa demasiados anos. Antes de seguir, quero facer unha mención á ausencia do candidato do Partido Popular, porque, aínda que é certo que o goberno local non estivo á altura das circunstancias, o Partido Popular segue gobernando en Galiza e ten unha parte compartida de moitos problemas que ten o noso Concello. Fai unhas semanas víamos como a traída municipal de auga reventaba por todas partes na avenida de Fisterra e é unha actuación, o arranxo desa avenida que levamos agardando no noso Concello, promesa electoral do Partido Popular tras promesa electoral durante máis de 10 anos. O BNG presenta todos os anos no Parlamento emendas para que se arranxe e para que se atenda e acabe con o abandono que ten sometido o Partido Popular ao noso Concello durante 4 anos e durante esos 4 anos sempre votaron en contra. En canto á piscina municipal, estamos de acordo, nós tamén registramos mocións no seu momento para arranxar e justamente elaborar un proxecto do arranxo integral da piscina, pero tamén creemos que é necesario facer máis. Hai que dotar de persoal de sala para os gimnasios para facer máis atractiva a oferta deportiva e aumentar o horario, quizáis non da piscina, pero sí do gimnasio durante os mediodías, porque iso axudaría a atraer máis usuarios ao complexo deportivo municipal e tamén fomentar o deporte no noso Concello. Pois imos con José Antonio Camaño. Fala vostede de que amañaron os parques infantís, non me cabe duda que foi algo do que eu me congratulei, porque lle dixen que ou cerrábamos os parques ou se amañaban. E foi unha aprobada en moción tamén do Partido Socialista. De feito, arreglaron os elementos que estaban en mal estado e fíxose unha actuación apoiada por este grupo tamén de renovación total do Parque Infantil da Cruz e do Parque da Pontaneafonso. Fala vostede de que a Xunta de Galicia dos tractoristas, mire, eu creo, se non me engano, que é posible que me engane, pódeme vostede contradicir ou correxir, que na RPT do Concello de Outes temos 5 plazas de tractoristas. Non é certo? Non podo me engañar, o mellor era nunha anterior. Porque hai que contratar tractoristas, claro que hai que contratar,
O que non podemos, é o que decía o compañeiro do BNG, Anso, centrarnos donde hai moita, o sea, eu vexo ben pola súa parte, que se centran donde hai moita xente, aí pasamos. A actuación que fixeron, a limpeza que fixeron en Outes este ano pasado, recórdolle que foi antes das festas. 2 días antes das festas puseron vostedes a limpar e a desbrozar as ervas no centro do urbano, a desbrozar as extras, un viernes ás 8 da mañán. No Freixo, recórdolle que tamén metemos moción no noso concello pola selva amazónica, non sei se vostedes se dá conta, e puxeron justamente antes da festa que fixeron vostedes no Freixo hai un ano, lémbrase, puxeron as cintas para que ninguén fose caer abaixo. Xusto o día antes, non se pode facer o día antes, hai que facer un mantemento continuo, e non porque veñan as festas que estea limpo, non, hai que telo limpo dende antes, sempre, sempre e sempre, continuamente. Bueno, pois se lles parece, os señores candidatos están a falar de cuestións relacionadas, pois, por exemplo, co mantemento do Concello, das infraestructuras, tamén cuestións relacionadas co saneamento, tamén poden aproveitar os candidatos aquí presentes para falar ou lanzar propostas nestes capítulos de cara ao vindeiro mandato, de novo, e a quenda de Compromiso Outes. No, eu alégrome de que o compañeiro do Grupo Socialista, bueno, efectivamente recoñeza que se fixo unha labor de mantemento dos parques infantís nestes últimos 2 anos, que creo que era efectivamente necesaria. Bueno, eu, en canto a cuestión de rozar, vexo que centran vostedes aí a súa atención, non? Eu volvo a dicir, nós temos un planning ordenado e que, efectivamente, o que ten que empezar por un lado do Concello e rematar polo outro. Bueno, hai que ter recursos, desculpe, temos recursos que dedicamos a limpar e rozar as beirarrúas e os camiños que temos no Concello. Evidentemente temos 500 kilómetros de camiños de titularidade municipal e ás veces tardase máis e tardase menos, pero bueno, non creo eu que ese o gran problema que temos no noso Concello, porque efectivamente eu creo que é máis importante mirar para o futuro. E como dicía o presentador, efectivamente temos que seguir traballando na millora do sistema de saneamento. Nós, como dicen antes, vamos a poñer agora en marcha un proxecto para selar os filtrados que temos para evitar que entren as augas limpas no sistema de saneamento que provoca despois problemas na estación depuradora. Vamos a seguir ampliando en outras zonas onde non existe a rede, pois vamos a seguir ampliando e vamos a seguir resolvendo os problemas. E, por certo, pusemos en funcionamento a EDAR, que é unha cuestión moi importante, porque outro día lle dei os datos do custe que significa eso. Ahora temos unha xestión profesional e unha xestión que creo que vai ser moi beneficiosa non só para o Concello, senón para un sector fundamental como é o sector do marisqueo. O importante, en este caso, señor Núñez, é que funcione. Tamén quero dicir que vamos a seguir traballando, evidentemente, por atender as infraestructuras do noso rural. Nós neste mandato pois fixemos labores de melloras nos interiores de lugares en prácticamente todas as parroquias, seguramente en todas as parroquias, e temos, como dicía antes, unha rede moi ampla de camiños municipais e síguese facendo un mantemento sabendo que sempre vai haber problemas, sempre vai haber pistas que necesiten, pero repito, os recursos son escasos e as necesidades son moi elevadas. Vénega. Mira, que eu creo que calquera veciño que lle escoite sabe perfectamente que iso non é certo. Porque vostede o que lle faltou foi contacto coa veciñanza. Vostedes ao principio fixeron as reunións parroquiais que nós compartimos, creemos que é unha maneira importante, pero que iso hai que manter ao longo dos anos e hai que manter un contacto constante coa veciñanza, sobre todo cando se é alcalde do Concello. Nós aí entendemos que máis alá, de verdad, máis alá de facer críticas, que hai moitas, nos facemos propostas, e é facer realmente un plan de mantemento e desbroces nas estradas e espazos públicos, facer un reforzo alá onde sexa necesario, crear unha ordenanza municipal para o traballo madeireiro e o cuidado das pistas forestais, a creación dun servicio de transporte municipal baixo demanda entre parroquias e coa vila, que vostede, por certo, tiña moito problema no pleno no que levamos a debate esa moción, e aínda a día de hoxe seguimos agardando por ese servizo, un servizo fundamental que axudaría en moitas situacións de xente maior que vive nos lugares e que non ten outro medio de desplazamento para facer visitas médicas, para mercar e fomentar o comercio local, e é un servizo que, ademais, temos exemplos moi próximos como é Mazaricos, onde funciona dende hai anos e funciona moi ben. Temos tamén
en unha cuestión importante, que é que hai que levar as actividades culturais ao resto das parroquias. Non poden centrarse as actividades municipais só na serra, e hai outro problema moi importante que hai que traballar presionando noutras institucións que, como falaba antes, vostedes non fan o suficiente para a mellora das telecomunicacións. É indecente que a día de hoxe siga habendo lugares no noso Concello que non teñen servizos básicos como a telecomunicacións. Se dependera, volvo a dicir, da presión que se fai noutras administracións, con tantas mocións que vostedes presentan no Parlamento, como acaba de dicir, xa terían conseguido. Non é tan fácil, señor Núñez, non é tan fácil. Pero amósese, proteste. Porque en fotos vostede no periódico ten o récord dos últimos 20 anos. Señor Camaño, a protesta deixolle para vostedes. A protesta deixolle para vostedes. Nós tratamos de acordar e de falar con outras administracións e ás veces conseguimos cousas como conseguimos... Mandar un requirimento por escrito non é tratar de negociar. Ás veces consíguese... Deixamos que remate o Benega. Vostede é o que dicía, vostede non presiona o suficiente porque ademais teño que recordar que, por exemplo, cando se fixo por parte da Xunta de Galicia o arranxo, arranxo é chamarlle moita cousa, a intervención na Ponte Nafonso, vostede en principio pusose de costas a veciñanza. Unha veciñanza que se manifestou en primeira instancia nunha manifestación convocada polo BNG e nunha segunda manifestación convocada por unha plataforma veciñal e que demostrou a súa repulsa cara a esa intervención. Vostede, lembrolle que ao principio dicía que estaba moi ben e que iba a quedar moito mellor do que nós dicíamos porque resulta que os do BNG preocupámonos demasiado. Vostede o que ten que facer como alcalde, o que tiña que ter feito como alcalde, era estar do lado dos veciños e non estar mirando para outro lado. Facer presión onde tiña que facer e non hacer. Deixámoslo responder, despois imos co PSOE. Eu volvo a dicir, eu sei que vostedes, neso da protesta, non imos a competir con vostedes, dende logo. Nós tratamos entre administracións, iso é importante. E ás veces conseguimos cousas como foi desbloquear a humanización da Avenida de San Campi, un investimento moi importante de casi €500.000 coa Deputación da Coruña, con quen tivemos unha relación moi boa, por certo. E seguimos latendo con todas as administracións. É que se non chegase a Diputación da Coruña... Bueno, pois, efectivamente, pode ser, pero quero dicir que esta é a maneira de traballar. E moitas outras cousas simplemente non se pode facer. E cando vostedes falan de, por exemplo, sinal de telecomunicacións, cando, aínda por riba, trátase de empresas privadas que son as que as teñen que dar esas sinais ou esas coberturas, home, pois comprenderá que dentro do Concello non podemos facer milagros. Eso, como tantas outras cousas, como os parques eólicos, etc. Vai vostede aproveitar dos parques eólicos, que é outra empresa privada, pero que si vostede chega moi lixeiro a acordos. O de telefonía por o noso rural, que lle urge, que o necesitan, que queremos traer xente para o noso rural, aí son empresas privadas cas que non temos nada que falar. Non é así, non é así. Por sorte, nestes 4 anos, a cobertura de fibra no noso Concello mellorou e aumentou moitísimo. De feito, queda basicamente a parroquia de Outes por os problemas de permisos sectoriais. Desculpe, hai algunhas cuestións puntuais de que non hai, ao mellor hai veciños que non deixan pasar o cableado, etc. Pero aí avanzouse moito e por sorte o Concello de Outes hoxe está mellor que hai 4 anos. Nos aspiramos a mellorar as cousas. Continúa o Partido Socialista. Digo que vostede ten a costumbre de facer as cousas a medias. E voulle explicar. A Rúa da Capela, que vostede nomeaba antes, usted cando empezou neste mandato, era ou quería facer obras integrais. Obras integrais. É a primeira que nos presenta de algún, bueno, con perdón, que non quero poñelo así, a de Broña así foi integral, pero a da Capilla, a Rúa da Capela, eu, antes de que vostede a levara adiante, díxenlle que quedaban 50 veciños a maiores na parte de atrás da calle que pagaban os impostos como os demais, que por que vostede non lle facía a calle hasta o fondo, non a necesitaban. Dispois falou vostede cos veciños, dispois era urgente. Os 4 meses era urgente, porque claro, os veciños reclamáronlle que por que non chegaba vostede hasta o final da rúa. Pásalle o mismo que a de Doutor Esperante, que tamén ten vostede prevista. Pero vostede votou a favor desa actuación. Claro que voto a favor, porque eu sei que vou para os veciños, pero sigolle dicindo que están incompletas, que non chegan a todos os veciños, e a calle é toda a mesma, a rúa é toda a mesma, desde ali hasta o fondo. Entonces, o que non pode ser é que vostede faga media calle e deixe media sin facer. Por qué? Por qué, señor alcalde?
porque a obra máis grande que necesitou 170.000 euros, esa fixo que costara o que costara. Sabemos da que falamos, verdad? No, eu sei Eu perfectamente. non quero dicirlo, en público. Non pasa absolutamente No, nada. hombre, Tamén sei a la que súa casa, cando arranxamos a Rúa da Capela vostede non dixo nada. Dis- Sabe por qué? Perdone, Como non dixe nada? Déixame falar. Simplemente, non lle importou que arregláramos a Rúa da Capela, verdad? Non me importou, non, votei a favor. É que non vayan podo rematando, votar Déixeme en contra. rematar. Non 10 podo segundos votar. e 10 segundos, veña. Eu se podo remato, verdad? Veña, 10 segundiños. Nós as obras que facemos é porque son necesarias. Non porque viva ali alguén ou deixe de vivir, porque entón eu tamén podría dicir, como vostede gustoulle votou a favor a obra da Rúa Capela, porque vostede ten ali o seu domicilio. Eu creo que non é así, Aclarado, verdade? imos cos... Eu creo que non é así. Imos cos 10 segundos do Partido Eu voto Socialista. a favor de todas as obras que son propostas, de todas, absolutamente de todas, ou casi todas, porque tamén houve algunha excepción, porque creo que son necesarias. O que pasa é que ás veces teñen vostede tanta presa en sacar as obras que non falan nin cos veciños antes de propoñelas. Bueno, pois, así completamos xa o primeiro treito deste debate, facemos unha pausa e estamos de volta de seguida. Noite de Contrastes Outes aquí en Canal Rías Baixas, segunda parte do programa na que imos falar de economía, empregos, sectores productivos e tamén de turismo. O primeiro, voulles pedir aos candidatos unha valoración da xestión económica municipal por parte do actual goberno. Nesta parte do programa arrancamos co candidato do BNG. Ben, antes de meterme de cheo neste bloque, quería falar, porque eu creo que era importante tamén escoitar o contraste do candidato do Partido Popular, e é unha mágoa que hoxe non puidera estar aquí connosco. Por iso, fago unha proposta aberta ao candidato do Partido Popular, e entendo que será ben recibida polo resto dos candidatos, para organizarmos un debate público na Casa da Cultura na hora e data que el quixera. Eu creo que estaría moi ben que o Partido Popular dera explicacións de por que autoriza no Parlamento os vertidos das minas de Sanfins que poñen en serio risco o traballo de milleiros de persoas na nosa ría e no noso concello. E é algo que é fundamental para o noso concello. Se non se manteñen os postos de emprego que agora temos e que dan de comer a nosa xente, dificilmente podemos falar de crecemento económico en Outes. Mais alá disto, na xestión económica municipal, temos que lamentar a ausencia de actividade por parte do goberno, non? Quero lembrarlle a veciñanza que o goberno de Outes só contou cuns orzamentos aprobados en pleno e que foron votados a favor por este partido, polo BNG. Aprobámonos no seu momento simplemente por pura responsabilidade. Estábamos comezando a pandemia e creíamos que había moitas medidas urxentes que había que tomar e démoslle un voto de confianza ao goberno. Un voto de confianza que despois non devolveron, posto que non quixeron negociar como é debido uns novos orzamentos e preferiron optar pola vía da oposición facendo unha moción de confianza e aprobando pola vía da imposición, como dicía, uns orzamentos novos. Nós o que entendemos é que Outes ten moito potencial económico e hai moitas cuestións que hai que abordar, sexa no turismo ou noutras actividades económicas que hai que impulsar no noso concello, pero dificilmente se pode facer se non se atacan estes problemas. Pois imos coa valoración por parte do candidato do Partido Socialista. Non me cabe dúbida de que este goberno tuvo, aínda achacando cos problemas da pandemia, tuvo máis cartos que ningún para sacar a Outes adiante, para facer todas as labores que Outes necesitaba. Pero mirade, falamos de economía e emprego. Eu, nestes 4 anos, tuve un momento moi duro no concello. E foi cando o Partido Socialista propuso unha enmenda de axudas a todo aquel veciña de Outes que quixera emprender, que quixera montar o seu negocio para axudarlle a pintar un local, a comprar un ordenador, a pagar as cuotas da Seguridade Social, ata con 7.000 euros para que montase o seu negocio en Outes,
E de verdade que vin como políticamente non facíamos nada polos nosos veciñas e veciñas, porque nese caso nin Compromiso Outes, nin BNG, nin Partido Popular apoiaron dita proposta. Falamos de emprego, se non queremos que o emprego veña a Outes, apaga e imos dai. Outro dos sectores productivos, e acabo de comentar o compañeiro de BNG, o noso maior sector productivo non nos cabe duda de que é a nosa ría. Si deixamos que o Partido Popular da Xunta de Galicia, que só está facendo, empece a baldeirar as balsas das minas de Sanfín, o día de mañán o noso marisco, o noso berberecho, non vai valer nin para enlatar. Bueno, pois xa falaron os candidatos de varios sectores productivos importantes no Concello de Outes tamén desa cuestión de confianza. Imos ver a ver que valoración fai da súa xestión económica o candidato á reelección. Bueno, eu creo que neste ámbito se produciu un cambio cualitativo porque se antes falábamos que en temas de infraestructuras mellorouse a situación de que partíamos e que aquí non partíamos de ninguna situación, estábamos a cero. Nós en materia de desenvolvemento económico, de promoción do desenvolvemento económico, de promoción do turismo, había cero políticas no Concello cando nos chegamos. E había que sentar as bases para trazar un novo futuro. E por iso creamos a Axencia de Desenvolvemento Local. Dicía antes, sen persoal non se pode facer nada. Por iso contratamos unha Axencia de Desenvolvemento Local que fixo un traballo inmenso xunto coa orientadora laboral e o técnico de turismo que tamén contratamos. Hoxe temos un equipo en materia de promoción de emprego, de apoio ao emprendemento e apoio ao turismo como nunca tiñamos, como nunca tivemos, non? Entón, sábeno moi ben os comerciantes, sábeno moi ben os hosteleiros que durante a pandemia, que xa nos esquecemos, pero 9 meses despois de chegar este compromiso ao goberno, estoupou a pandemia, e non foron momentos fáciles, precisamente, non? Bueno, pois aí houbo un técnico en materia de desenvolvemento local que estuvo asesorando de forma continua hosteleiros, comerciantes. Fomos dos concellos que lanzamos unha primeira liña de axudas para que esta xente que tivo que pechar durante a pandemia, bueno, pois tivera máis fácil despois volver a abrir con máis forzas. Teño que dicir, disculpe, que ademais demos pasos moi importantes para dotar a Outes de chan industrial. E de novo, que situación herdábamos? Un plan xeral onde non había chan industrial, porque foi anulado por unha sentencia judicial. De novo, partíamos dunha situación moi mala, o que tratamos é de mellorar. Seguramente non se arreglaron todas as cuestións, pero de novo temos xa chan industrial, temos a aprobación inicial do plan, da modificación do plan xeral para situar o chan industrial na zona da xurisdicción Ebrión de Abaixo, que ademais contou co apoio tanto do PSDG como do Partido Popular, lamentablemente non co apoio do BNG e como quereríamos, eu creo... Nós estamos a favor dun parque empresarial, pero un parque empresarial hai no que xestionar ben. Vostede falaba de que o que se tramitou en primeira instancia foi derrogado polo Tribunal de Xustiza. Nós o que non queremos é que se repitan erros do pasado. Igual que pasou co chan industrial, pasou co tanatorio que houve que tirar abaixo e pasou, por certo, con un novo tanatorio que se tivo que modificar por alegacións. Nós o que lle pedíamos, e deixeme explicar, por iso votamos en contra desa tramitación en concreto, porque non nos aportaron a información e os informes necesarios. O BNG quere chan industrial e o que se compromete é a facer unha tramitación rigurosa para asegurar que vai adiante e que non teña problemas coa xustiza. Pero todos entendemos que foi unha xestión rigorosa menos vostedes, que son os que teñen a razón, por suposto. Entón vostedes non poñan aí o chan industrial porque despois vai non anular unha sentencia judicial. Xa yo teño dito. Vostedes deixaban o lume por inventar por medo a queimarse. Non é así, señor González. Vostedes, eu estaba lle dicindo antes, vostedes votaron a favor inicialmente do novo tanatorio e houve que modificalo con alegacións porque era ilegal. Perdone, señor Núñez, estivo aberto a información pública e non houve ningunha alegación por parte dos veciños. Pero vostedes, como de costume, votaron en contra por ser las moscas. Pois damos esa palabra ao BNG. Señor González, é que non entendo como pode ter tan pouca vergoña. Se houve un partido, se houve un grupo que fixo propostas para sacar adiante este Concello durante estes 4 anos, fomos nós.
votamos a favor de iniciativas cas que estábamos de acordo con vostedes en repetidas ocasións. Como lle dixen antes, fomos os únicos que lle demos un voto de confianza nos orzamentos do 2020 e vostedes está dicindo que lle poñemos paus nas rodas. Non é así. O único que lle pedíamos era información, era informes para garantir que algo tan necesario como o Parque Empresarial de Outes saíra adiante. Pero deixeme dicirlle, porque en xestión de economía e turismo é certo que, como dicía antes, onde non había nada, o pouco brila moito. E o problema é que a nova xestión económica que está facendo o Concello pois carece dunhas bases fortes. Non se entende como o Goberno se empeñou en facer unha área de autocaravanas en Broña cando, sorpresa, o que dicía o BNG ao principio estámoslo demostrando co paso dos anos. As autocaravanas en Broña non están deixando un impacto económico positivo no noso Concello. É unha ubicación, como dicíamos cando vostede o propuso, errónea, porque o único que fai é que este tipo de turismo que consume principalmente en supermercados e lavanderías vayan pola variante e vayan comprar directamente a Noia. E ademais é algo que os propios turistas suben nos seus vídeos á rede cando visitan o noso Concello. Nós o que propoñemos é dotar Outes dunha área propiamente de autocaravanas, non un punto de descarga gratuito, como ten feito o goberno actual, e ubicala na praza en fronte da EDAR, que sería un sitio que sí obrigaría a estes turistas a deixar un impacto positivo no noso Concello. Ademais, apostamos por facer unha promoción turística propia que realmente estea vinculada á vida en Outes para tamén apoiar o asentamento poboacional e promover a celebración de eventos deportivos e culturais para dinamizar este sector fora da alta tempada. Bueno, pois xa se adiantaba o candidato do BNG a falar da cuestión do turismo. Temos aínda en riba da mesa varios asuntos dos que xa falou o candidato de Compromiso Outes, por exemplo, as medidas que se tomaron nestes últimos 4 anos en canto a promoción de emprego, tamén o apoio ao comercio e a hostalería local e ademais tamén esa cuestión na que debatían agora o candidato de Compromiso e o candidato do BNG sobre o solo industrial e a súa idoneidade, así que imos co candidato do Partido Socialista. Gracias. Comentaba usted que contratou un asente de desenvolvemento local, ben feito, eu penso que está moi ben feito. Créame que eu cando fixen a moción do emprego en Outes foi de man do asente de desenvolvemento local. Non a fixen eu así porque sí, a idea a tiña, pero tamén me axudou a min, como veciño de Outes, a preparar unha moción da que vostedes non apoiaron. En referencia ao chan industrial, sabe que tuvo o noso apoio dende o primeiro momento, e para non meter a pata nunha moción de portavoces, suxerín que antes de dar o paso e de decir donde debía ser, que consultáramos aos veciños e veciñas de Outes, aos empresarios de Outes. Algo que, por supuesto, despois apoiamos todos. Por qué? Porque metemos a pata a primeira vez e temos que reconocelo ante os veciños. A primeira vez metemos a pata cando foi do Parque das Autocaravanas. E metemos a pata porque as pusemos sin consultar cos veciños. Metería a pata vostede, nós xa dixemos no seu momento que non era o lugar idóneo. Quero dicir, hai que falar cos veciños. Nós, cando o BNG fala de contacto constante, fala literalmente disso, de falar constantemente cos veciños. Vostedes traen a idea, pero só lles vale a súa, porque se hai algún cambio que os demais partidos, ademais de 4 partidos, 3 estamos de acordo, e para vós non é así, entonces, por o BNG está mal feito. Non é así. Bueno, nós estamos abertos, perdone, señor Tono, nós estamos abertos ao diálogo e o que non pode ser é que por defendermos unha posición que basamos en argumentos válidos, simplemente se nos diga que non estamos abertos, pero hai que falar e hai que ceder por todas partes. Bueno, pois devolvemos a palabra ao candidato de Compromiso. Non sei se nos quere aclarar un poquinho cal é a situación desa área de estacionamento de autocaravanas, o seu punto de vista, se o quere engadir ao debate. Non, simplemente, eu creo que non é unha gran cuestión, Nós, logo de cambios suseridos, por certo, polos grupos da oposición,
o que establecemos foron 2 puntos de servizo para autocaravanas. É evidente que veñen máis autocaravanas á zona de Broña, pero é que aparcan e marchan. Iso é unha cuestión diferente a unha área de autocaravanas. En calquera caso, eu creo que en materia de turismo, eu quero dicir que se fixo moito, sobre todo para unha cousa, para acompañar o esforzo que os profesionais do noso Concello levan feito anos e anos e que son coñecidos a nivel galego. E nós partimos dunha situación que era absolutamente, como decía, ruinosa. Non tiñamos, por non ter ningunha guía do Concello actualizada. Non tiñamos unha web de turismo ao xeito, fixémola. Pusemos en marcha unha estrategia de turismo con unha marca que se chama En Outes, con contidos videográficos, etc. Acompañamos o esforzo que se fixo nesa materia por moitos profesionais. Pusemos en marcha unha oficina de información turística que agora, por certo, se vai a situar na contorna do Asteleiro de Ciprián. Pusemos en marcha o primeiro espazo museístico da Carpintería de Ribeira, que é un valor, é unha honra telo, e creo ademais que é unha cuestión que nos une a todos porque todos estamos de acordo e todos apoiamos esta iniciativa. Eso en materia de turismo, e logo puxeronse en marcha iniciativas que antes non había. Estamos falando da feiriña, da feira náutica, estamos falando do concurso de tapas, algo tan básico que se fai en moitos concellos que tuvo moito éxito. Por que? Porque nesta materia non se facía nada. De novo, volvo a decir, partíamos dunha situación moi mala e nós o que queremos é mellorar. Sabemos que non imos arreglar todos os problemas que ten o Concello, pero queremos dar pasos con un norte claro. Eso é o que quere facer Compromiso. Bueno, pois está a falar de apoio a distintos sectores da economía local de Outes, por exemplo, o sector do mar, o sector comercio e tamén hostalería, tamén a cuestión de asentamento de novas empresas nesa zona industrial da localidade, tamén medidas a prol da dinamización turística. De novo, BNK. Nós estamos de acordo con que hai que escoitar, porque ademais temos un sector hosteleiro punteiro no noso país, que ademais traballa e poñía xa Outes de referente antes de que o goberno anterior, que non facía nada, pois houbera unha campaña de promoción turística. O problema é que vostedes fixeron o mínimo, e hai que facer moito máis que o mínimo. Hai que ser máis ambiciosos e poñer a Outes como un referente no noso país. Nós o que entendemos é que hai que ter un contacto constante con este sector, porque vostedes din que teñen ese contacto, pero a realidade despois escollen vostedes unánimemente onde gastar os fondos que veñen da Unión Europea para o uso turístico, que, por certo, van ir para a Praza do Concello, que foi unha proposta do BNG no 2019 e que entendemos que é unha boa actuación, pero non tiñan que terse feito con esos fondos sin antes, polo menos, falar co sector. Nós, en canto ao desenvolvemento económico, temos moitas propostas. Unha delas é a elaboración da promoción e diversificación económica do Concello, con participación pública e tendo en conta a Axencia de Desenvolvemento Local, a creación do carné Outes ten máis, para acumular puntos, descontos e bonos por consumir no comercio local, que é unha área na que vostedes non traballaron o suficiente e que tamén permitiría facilitar o acceso a outros servizos municipais. Antes falaban, ademais, da feiriña, pero é que vostedes olvidáronse da outra feira. E é máis, non falaron co sector do comercio para mover a ubicación onde se viña celebrando, que era na Rúa da Vila. E que pasou? Que a feira foi a menos. E a día de hoxe a feira é casi como se non existira, porque a xente, por desgraza, pensa incluso que xa non se celebra. Cando antes era un axente dinamizador do comercio local, todos os meses, non só unha vez ao ano, a feiriña está moi ben e o concurso de tapas está moi ben e nós pensamos potencialo e darlle máis pulo, pero hai que traballar día sí e día tamén, non se pode facer todo un día ao ano. Ademais, entendemos que era moi importante a negociación e a colaboración cos concellos da Ría para a promoción do sector do mar. E, justamente, por iso pasa a creación dunha empresa pública para crear conserva en quilómetro cero e que xere postos de traballo e creando valor engadido ao noso produto estrela, algo que evidentemente viría con fondos da Xunta de Galiza. Ben, pois imos co Partido Socialista. Eu volvo a decir que o emprego hai que defendelo dende a creación de empresas. Por suposto que animamos e apoiamos todo o sector turístico, que é un dos maiores ingresos que temos no Concello. Vostede di que fai xuntanzas e que vai da man do sector hosteleiro, e eu dígolle que no sector hosteleiro hai bastante máis xente das que vostede convida a esas reunións. Non sei se é porque non teñen carné ou
non o sei. Digo yo, e sabe vostede que meteu a zoca en varias ocasións, porque, e voulle poñer un exemplo, Casa Amanda, a señora Amanda non tiña título ningún de cociña e, sen embargo, era un dos sitios da zona con máis auge. Falamos tamén da promoción de produtos autóctonos. O ceboliño de San Cosme está lle dando vostede o que se merece. Pero créame que antes que o ceboliño ven o grelo. Antes do tempo de ceboliño ven o tempo do grelo. E tamén é importante, aínda que este nunha zona de aldea máis alta, máis de aldea, máis rural, chámelle vostede como queira, hai que darlle o valor ao ceboliño, hai que darlle o valor ao grelo, hai que darlle o valor ao berberecho, hai que darlle o valor aos San Cosmeiros. Non podemos deixar que a veciña localidade de Noia nos coma o noso patrimonio. O berberecho só teñe, porque tamén é da Misela e tamén é do Freixo. Os San Cosmeiros só fan eles. Reivindica o candidato do Partido Socialista a importancia do sector primario, candidato de Compromiso. Simplemente dicirlle, créame, señor Camaño, que se todos os hosteleros que nos invitamos á reunión tiveran o carné de Compromiso, ganaríamos con maioría absolutísima. Digo que non é así, vostede sabe ou non. E efectivamente nomeaba vostede outro dos proxectos que pusemos en marcha, que é Saberes e Sabores de Outes, donde comezamos, sí, coa cebola de San Cosme, pero eso non quere dicir que non avancemos cara promover outros produtos, promocionar outros produtos. O problema que estamos atopando é que é difícil atopar produtores neste caso, non? Entón, estamos facendo campañas onde o que queremos é implicar tamén a hostelería para que sirva de tractor en ese sentido. Eu tamén quero destacar a importancia do sector, evidentemente, marisqueiro, non? Quero dicir que nós fixemos, en este caso, presións importantes para que a Xunta de Galicia, e estas tamén tiveron éxito, rematara de arranxar os pantaláns do Freixo que utilizaban os mariscadores. Foi máis tarde do que se debería, do que se comprometeran, pero finalmente conseguiuse. Estamos traballando justamente no que nos compete en mellorar o sistema de saneamento para ter un produto de calidade. E por iso, evidentemente, eu creo que tamén estamos todos de acordo en que non é de recibo que a Xunta de Galicia autorice a verquedura de augas na mina de San Fins, porque efectivamente estamos falando do principal e da principal motor e da principal industria que temos no noso concello. Mas, se me permite, vou dicir que o tema dos pantaláns faría falta incluso aumentar o número. En canto ao saneamento, si, dende aquí lle teño que facer ou dar un bo tirón de orellas á Xunta de Galicia dende a miña posición de veciño de Outes, porque no ano 2023, como vostedes sabrán, 0 euros temos de inversión en Outes. O saneamento en Noia, volvemos ao mismo, ao outro lado da ría, 1,9 millóns de euros para saneamento. Xa non chego a Ribeira porque queda algo a desmán. Entonces, temos que intentar entre todos cambiar esta dinámica e tirarlle das orellas. Eu, cando vostede me pon unha farola, quedo contento. Sei que lle insistín moitas veces, e sei que tuven que volver a insistirlo. Faga vostede o mismo que a Xunta, a ver se damos conseguido algo. Bueno, pois imos coa última rolda de intervencións deste bloque, deste Contrastes Outes, por se os candidatos lles queda aínda algún argumento que poñer en riba da mesa. Imos co Benega. Sí, sabe, señor Camaño, porque Noia moitas veces leva a fama do noso berberecho compartido, evidentemente. Non é nin de Noia nin de Outes, é da Ría, é dos dous concellos. E por que leva a fama tamén co San Cosmeiro? Porque históricamente o Concello de Outes tivo gobernos que non tiraron polo noso Concello,
que non puxeron en valor o noso patrimonio, que non puxeron en valor os nosos produtos locais. E iso era algo moi importante. E, por certo, tendo dificultades para a produción do ceboliño, non hai tantas dificultades, por exemplo, para a elaboración dos sombreiros ancosmeiros. E aí sigue habendo máis necesidade de traballo por parte do goberno local de Outes. Igual que cos grelos de Valadares, igual que cos pipións, igual que con outros produtos e emblemas do noso concello que hai que apostar por eles. Vimos, ademais, destes días pasados que foi o Samaín do noso concello, é unha tradición importante, moi importante, e que ten moitísimo potencial. O problema é que o Samaín diluíuse nunha festa, pero non é só o Pampallín. Dixe vostede Samaín, non pasa nada. Perdón, o Pampallín. Pampallán, perdón. Dilueuse nunha festa máis. E o Pampallín ten unha tradición moi importante que ten moito potencial, como dicía, e que había que apostar por ela, porque ademais sempre cadra en véspera de festivo, nunhas datas que non adoita haber moita competencia cultural no noso país e que se pode convertir, nós dende logo, dende o BNG, queremos convertir o Pampallín nun referente musical en todo o país, pero sobre todo poñendo en valor a tradición agraria arredor do lume de bendición dos campos que ten o Pampallín. Ademais, creemos que é moi importante no sector do turismo facer unha promoción de vida do Camiño de Santiago que pasa polo noso concello e que ten fin de etapa no noso concello. Creemos que isto é moi importante, pero tamén é importante crear oportunidades económicas no noso concello e por iso hai que apostar por falar e manter negociacións coa Xunta de Galicia para crear ciclos formativos atendendo a realidades socioeconómicas do noso concello, ben sexa co traballo da madeira, coa carpintería metálica ou co sector agrogandeiro. Pois imos con José Antonio Camaño. Non me cabe duda de que, como sempre, estamos todos de acordo. Ao final, no noso concello, chegamos sempre a entendemento. Por qué? Porque o importante son os veciños, é a promoción turística, é a promoción de emprego, son as nosas raíces, son os nosos produtos. Teríamos que intentar ir un pouco máis alá e conseguir non só a materia prima que a temos, senón, dende logo, conseguir facer unha manufacturación da mesma a través de algún proxecto. Algúnas veces metemos a pata, recoñecémolo, pero seguimos dicindo que a promoción, se non deixamos a creación, e volvo, a creación de empresas en Outes, ao final quedaremos 4. Sigo sin entender como a postura do BNG, do Partido Popular e de Compromiso non foi apoiar a moción que apostaba porque en Outes se creara emprego, por darlle aos veciños e veciñas de Outes ata 7.000 euros para que arrancaran a súa empresa. Non o entenderei nin o que me resta de vida. Nada máis, moitas gracias. Simplemente quero insistir en que partíamos dunha realidade e que esa realidade mellorou, non? A posta en marcha da Axencia de Desenvolvemento Local, a ordenación desa política en definitiva, non? Que haxa alguén agora no Concello a quen chamarlle cando hai un problema, cando se quere pedir unha subvención, cando se quere lanzar un proxecto, como xa pasou, non? E como está sendo asesorado agora, proxectos que se puseron en marcha fai pouco de servizos sociais, proxectos de turismo, proxectos de todo tipo. Eu creo que ese é un cambio cualitativo, porque por primeira vez temos no Concello un servizo necesario para reverter unha situación que efectivamente era unha situación que herdábamos e é moi complicado reverter, que é o declive socioeconómico que tiñamos, pero temos que poñer os recursos para facelo, non? Estamos moi contentos en ese sentido, hai moito aínda que camiñar, moito aínda que andar. No campo do turismo, como dicíamos antes, temos un sector que é moi dinámico, pero temos que seguir traballando tamén man con man co seu destino da ría de Muros e Noia, promovendo efectivamente o camiño como un recurso máis para atraer xente e atraer riqueza. Eu agardo ademais que no próximo mandato sexamos capaces de facer realidade o chan industrial de forma efectiva no noso Concello, para favorecer a localización de empresas, para que os empresarios que actualmente precisan ampliar as súas instalacións teñan un espacio para facelo e, en definitiva, tamén para ordenar mellor o noso territorio. Bueno, pois facemos de novo unha pausa, publicidade e estamos de volta de contado neste Contrastes Outes.
Derradeiro bloque deste Contrastes Outes aquí en Canal Rías Baixas. Nesta parte do programa imos falar de políticas sociais, de igualdade, de demografía, de transición ecolóxica, de participación cidadá e tamén de transparencia, moitos asuntos sobre a mesa, así que imos por partes. Comezamos por as cuestións relacionadas co benestar, co candidato do Partido Socialista. Non nos cabe dúbida que a conciliación no noso Concello aínda ten que mellorar bastante. Dirá o noso señor alcalde que efectivamente acabamos de inaugurar unha escola infantil a que, según a proposta do Partido Socialista, imos ter que ampliar, porque sigo lle dicindo continuamente que o horario hai que facelo para todos e non só para os funcionarios. Temos que aumentar tamén no noso Concello non só a conciliación dos nosos menores, a conciliación dos nosos maiores é fundamental, e aí sí temos un gran problema. Problema que hai moitas familias que teñen un maior na casa e non poden deixar en ningún lado, teñen que quedar con el, teñen que aguantarlo, non poden, temos que buscarlle unha solución, mirar de si por unhas horas facer o mismo que facemos cas escolas infantís, pero facelo cos nosos maiores. Mentres non demos conseguido para o noso Concello unha residencia en condicións. Un centro de día só temos, pero eu, por desgracia, perdín a meu pai neste mandato e botou un ano esperando a ver si tiña sitio no centro de día e non houbo maneira e o home vai alá. Temos que intentar solucionalo. De verdad que non só é a conciliación dos nosos cativos, que é moi importante para que seus pais podan traballar, pero tamén é a dos nosos avós. Sin dúbida que o merecen todo e máis nesta vida que lle queda. Moi ben, pois imos con Manuel González. Bueno, pois xa hai un ámbito no que tamén nos sentimos orgullosos do feito e queda moito por facer, evidentemente, no das políticas sociais e de igualdade, non? Nomeaba ou apuntaba o candidato do Partido Socialista a cuestión da conciliación e a escola infantil municipal e efectivamente, non? De novo partíamos dunha situación que era, bueno, pois non se prestaban servizos como é debido, tiñamos un punto de atención á infancia que en realidade non servía para conciliar. O primeiro que fixemos en cuestións de meses foi ampliar o servizo que prestaba ese punto de atención á infancia para que se prestara un servizo reducido, sen dúbida, pero que servira para conciliar familias cun horario pois máis prolongado, por certo, que actualmente a escola infantil pecha a 7 da tarde, eu creo que os funcionarios non traballan hasta 7, pero eu creo que é para todo o mundo, non? Pero bueno, en calquera caso temos unha escola infantil municipal con 30 plazas, 2 unidades que queremos agora efectivamente ampliar canto antes poidamos, igual que queremos ofrecer xa o servizo de comedor e a poder ser o curso que ven. Eu creo que é unha cuestión moi importante, porque se temos un problema, ese é o de que as familias novas non fican en Outes, entón ter eses servizos é unha cuestión importante para fixar poboación nova en Outes. E o mesmo fixemos poñendo en marcha o programa de Outes Concilia, e que non tiñamos servizo de madrugadores nos nosos colexios, e que partíamos desa situación, non tiñamos servizo de madrugadores e pusémoslo en marcha, non tiñamos un campamento de verán que funcionara máis de 10 días no verán, que era o que había antes, o campamento urbano, ou se funciona os 3 meses de verán, con horario que eu creo que permite tamén conciliar. Sempre é mellorable, e como tamén apuntábamos, efectivamente, hai que atender os nosos maiores e hai que reforzar os servizos. En ese sentido actuamos tamén. Reforzamos o servicio de atención da axuda no fogar, con moitas máis horas, pasamos de ter 100 a 150 beneficiarios deste servizo, que é un servizo importante porque a xente ao final non ten que moverse no seu fogar. Eu creo que ese servizo temos que reforzar, igual que o de Santar na Casa, non? Que de novo tamén conseguimos duplicar as plazas de 10 a 20 plazas. E seguramente, claro que sí que fai falta máis atención a máis servizos en ese sentido. Nós temos presentado un proxecto ahora de vivenda comunitaria para atender os nosos maiores, que reforce os servizos que presta o centro de día. Témoslo presentado, agardamos que a Xunta de Galicia, bueno, pois o vesa con vos ollos e ter ese servizo no noso concello antes posible.
Ben, está claro que houve unha melloría coa escola infantil. É certo que é unha iniciativa que o BNG levaba demandando tamén moitos anos e estamos moi contentos de que se levara adiante. Ademais, as instalacións, eu creo que todo o mundo recoñece que quedaran francamente ben, pero posto isto, eu non entendo como se pode sentir tan orgulloso coa xestión da conciliación e da política social, porque eu teño que lembrar que foi este partido quen tivo que facer unha iniciativa plenaria para que vostedes reforzaron o persoal no anterior punto de atención á infancia nunha situación límite. Había 7 bebés e 12 crianzas atendidos nun espazo mínimo e con persoal insuficiente. Vostedes non fixeron nada até que nós fixemos esa iniciativa e fixemos unha denuncia pública. E foi grazas ao BNG que se solucionou ese problema. Tamén é curioso que vostedes se sinta orgulloso cando o Servizo de Axuda no Fogar estivo pendendo dun fío durante meses. Vostede, cando entrou a gobernar, asinou a concesión a unha empresa privada para a xestión do Servizo de Axuda no Fogar, que estaba tramitada anteriormente polo Partido Popular. Pero vostede sabía que esa concesión remataba os 2 anos e que había que prorrogala. Que pasou? Que o señor alcalde, que se dedica a tempo completo a mirar polos veciños de Outes, en teoría, esqueceuse que tiña que facer unha prórroga do Servizo de Axuda no Fogar, un servizo fundamental en política social. E que pasou? Que con informes negativos de Secretaría e Intervención acabou facendo unha prórroga que segue sen garantir xurídicamente o servizo. Nós xa dixemos no seu momento que había que tramitar unha nova adxudicación e que en tal caso o que propón o BNG agora é municipalizar o seguro para darlle seguridade xurídica a este servizo e ademais negociar coa Xunta de Galiza para que se aumenten as prazas. Nós entendemos que tamén hai que aumentar as prazas na escola infantil, mellorar en xeral o transporte público. Como dicíamos no primeiro bloque, hai un servizo municipal moi importante que hai que poñer en marcha, que é o Servizo de Transporte Municipal, e hai que promover unha residencia pública e xestionar coa Xunta de Galiza para crear casas dos maiores no noso concello, porque a conciliación tamén ten que ter en conta a nosa xente máis maior, e ademais é unha realidade moi presente no noso concello. Falaban agora os candidatos de medidas relacionadas coa conciliación laboral e familiar, medidas que van tamén na liña de atraer a máis familias, non, a que residan neste municipio. Tamén a cuestión demográfica forma parte deste bloque, así que se queren os candidatos falar máis polo miúdo de medidas a prol de atraer a máis veciños ao municipio, tamén é un bo momento. Quédanme 2 temas que falando da atención de que veña xente a Outes. Eu teño remarcado no noso programa e o igual que o compañeiro, falábamos do transporte no noso programa. Temos ou queremos poñer en marcha un transporte que vaise polas aldeas certos días á semana para que a xente maior sobre todo, que non teñen que vir, que poda coller un transporte un día á semana, que regule para ir ao médico se pode ese día, para ir ás compras ese día, e facelo de forma gratuita. E, sin dúbida, creemos que de cara ao asentamento de poboación, de xente nova, que veñan, que teñan as súas crianzas, sin dúbida algunha, o problema máis serio que temos no noso concello, dirá vostede que non lle afecta a vostede, porque é un problema da Xunta de Galicia, é o problema de pediatría. Estamos en pediatra, non sabemos onde temos que leválo os nosos rapaces ou rapazas, cando se poñen enfermo, vamos a Noia, chegamos a Noia, non hai o pediatra en Noia, vamos a Lousame, non está en Lousame, tira para a Puebla ou tira para Santiago. Dende o Partido Socialista de Outes, digo porque é unha proposta que levamos e que, sin dúbida, eu creo unha das máis importantes, estudiaremos a contratación. Se a Xunta de Galicia, goberne quen a goberne, non fai nada para solucionar o tema de pediatría no noso concello, contrataremos un servicio externo de pediatría durante as tardes para que os nosos cativos, os nosos nenas e as nosas nenas teñan un sitio ao que acudir se se poñen enfermos. Iso é
primordial para nós no noso programa. Bueno, nós insistimos que no exercicio das nosas competencias, eu creo que hai un antes e un despois en materia de servizos sociais. Escola infantil, con xa o proxecto de ampliación nos próximos meses, e ademais experimentamos, por sorte, nos últimos 3 anos unha millora da natalidade, eu creo que isto é unha cuestión importante. Outes concilia, servizos de madrugadores, campamento de verán. Dicía Venega, hai que vostedes puseron en perigo que vostedes... Mire, a cuestión é... Desculpe. Olvidáronse de gestionar o servizo. O servicio de axuda no fogar, non deixou de funcionar ningún minuto, nin vai deixar de funcionar. Mire, non. Eu, no que estou contento, porque estou orgulloso, como dicía ao principio, porque milloramos cualitativamente a situación que tiñamos. E vostedes poderán dicir que hai marxen de millora aínda máis, sí, tamén hai marxen para empeorar. Entón, sen dúbida. E pusemos en marcha... Que nos está dicindo que vai empeorar agora nos próximos anos? Non porque agardo que non cambie o goberno, pero mire, desculpe porque vou dicir algo máis. Pusemos en marcha unhas axudas, como nunca houve, para comprar material informático, que despois da COVID foi importante, porque había moitas familias que non tiñan ordenadores. Pero emprego non. Bueno, fomos dos primeiros concellos, se hai máis, que puseron en marcha esas axudas que foron moi exitosas. Igual, falando dos nosos maiores, pusemos en marcha o ano pasado unha liña de axudas para mellorar a accesibilidade no fogar, para que as persoas que teñen dependencia pois poidan ter máis fácil acceso a camas articuladas, salvas, caleiras, etc. Fomos o primeiro concello da zona que puso en marcha esas axudas. Funcionaron moi ben o ano pasado, este ano ímolo facer tamén vía préstamo, o cal é innovador. Bueno, eu creo que se traballou moito, queda moito por facer, sen dúbida. A atención aos nosos maiores é unha prioridade tamén para nós, e vamos a seguir traballando nese sentido. Vostedes escapan de dar explicacións. Como dicía, vostede o problema non é que non xestionara ou que pusera en perigo, é que se esqueceuse de prorrogar o contrato máis importante do Concello de Outes, que é o servizo de axuda no fogar, e fágame caso que as familias que son usuarias deste servizo saben perfectamente da necesidade do mesmo, non? E non pode ser que un goberno que, repito, se dedica ao 100% a xestionar este tipo de cousas se esqueza de algo tan sinxelo como a prórroga dun contrato. Tiveron 2 anos para convocar un pleno antes de que rematara o prazo e non o fixeron en tempo e forma, con informes de Secretaría que o declaran nulo de pleno dereito. Igual que pasou coa situación precaria que vostede deixou até que o BNG fixo esa proposta. A proposta para reforzar o servizo do punto de atención á infancia que, como dicía antes, estivo nunha situación moi precaria até que nós pusemos o tema en riba da mesa. O señor Camaño falaba dese servizo de transporte municipal. Nós non creemos que deba reducirse a un só día a semana, porque iso limita moito a xente que necesita dun transporte que non ten outra vía de comunicación cos servizos básicos do Concello, de saúde ou para fomentar o comercio local, que é algo tamén moi necesario no noso Concello. Nós o que creemos é que ten que ser un servizo baixo demanda. Pódese incluso buscar un convenio cos taxistas e financiar, aí coincidimos, en que sexa gratuito para persoas maiores con rendas baixas. Nós entendemos que a maiores hai que apostar por un asentamento poboacional. O noso Concello ten un grave problema demográfico porque a xente moza que quere quedarse a vivir no noso Concello ou non atopa traballo ou, máis importante aínda, non atopa unha vivenda onde quedarse a vivir. Nós, por iso, fixemos varias propostas para a creación de vivenda pública para o alugueiro e aí estamos contentos de que se estea a rematar a reforma da que vai ser a primeira vivenda pública do noso Concello. Queremos, ademais, que se aproveiten unitarias e edificios pechados agora mesmo do Concello, pero tamén, se é necesario, construir máis vivenda pública para que a xente poida quedarse a vivir no noso Concello e así gozarmos máis de máis servizos, de máis xente, de máis vida nas nosas rúas. Se les parece aos candidatos, pois, si rematou xa o seu tempo, porque teño que seguir introducindo máis temas, podemos seguir falando destas cuestións de políticas sociais, de igualdade, pero tamén introduzo máis asuntos para poñer en riba da mesa, como cuestións relacionadas coa transición ecolóxica e a eficiencia enerxética. Imos de novo co candidato do Partido Socialista. Non me cabe dúbida que as vivendas sociais son moi necesarias. Sabe vostede que presentaron unha moción que o noso alcalde levou adiante unha actuación nunha escola unitaria na parte de arriba
do Bosque, e créanme que o Partido Socialista votou en contra, e digo aquí diante de todos, e votou en contra non porque non fose necesario esa vivenda para o alugueiro social, non porque non necesitemos vivendas para alugueiro social, claro que se necesitan, e moitas máis. O que pasa é que o custe de arreglar un mini apartamento de 2 habitacións foise a 90.000 euros. E iso parécenos demasiado caro para un mini apartamento. Vostede votou en contra de que haxa un alugueiro público de calidade e votou en contra de arranxar unha infraestructura que había que arranxar de todas maneiras. Estame dicindo que vostede votou en contra do chan industrial en Outes. Non, pero vostede votou en contra... Está dicindo vostede que votou... Pero que ten que ver unha cousa con outra? É que non ten nada que ver. De alugueiro social. Non estou falando de alugueiro social, estou falando de alugueiro público, que hai unha diferencia importante. Continúa o Partido Socialista. Vostede, tal como ve a miña posición no alugueiro social, eu vexo a súa no chan industrial. Non queren chan industrial en Outes. Non estamos a favor, non, nós estamos a favor de... Eu estou a favor da vivenda social, e de vivenda, e buscar alugueiro en Outes, que non hai vivendas para alugar en Outes. Claro que temos que buscar solucións, e temos que buscar entre todos, e temos que chegar a consenso entre todos. E decía vostede o do transporte máis de un día, pois habrá que estudialo. Habrá que estudialo. Nós non nos negamos a que sea de outra forma. Nós poñemos as ideas encima da mesa, e sábenno vostedes, para que as debatamos entre todos. E cambiou o Partido Socialista máis de 5 e 10, entre 5 e 10 mocións presentadas por cuestións que o BNG remataba querendo decir de outra maneira. E non tuvemos nunca ningún problema. Pois xa saben os candidatos que poden falar tamén de transición ecolóxica e eficiencia enerxética. Cando dicía que sempre hai marxe para mellorar e tamén para empeorar, o exemplo está claro. Ahora estaban discutindo o candidato do BNG e o candidato do Partido Socialista os argumentos de por que votaron en contra de 2 iniciativas que foron adiante, que foron as 2 importantes, chan industrial e vivenda de lugar social. Vostedes argumentan agora porque votaron en contra, é cousa súa. A cuestión que foron adiante creo que son importantes. En canto a medidas de aforro enerxético, eu creo que tamén quero destacar un proxecto importante, non? Foi unha das primeiras subvencións importantes que conseguimos, perto de 1 millón de euros, para mudar todo o sistema de alumeado público para LED, o cal significa un aforro importante, moi importante de consumo, non? Foi un investimento, como digo, moi importante, máis de 2.000 puntos de luz e todos os cadros do alumeado público foron sustituídos. Lamentablemente, coa subida da factura da luz, aínda non podemos ver o aforro, pero no medio plazo ímolo ver, non? Porque o consumo, como vostedes ademais xa coñecen, caeu en picado, non? Eu creo que nese sentido temos que seguir avanzando. Temos xa desenvolvido proxectos e presentados, por agora ainda non tuvemos éxito, para a construción de sendas pionís e de bicicletas ao longo do noso concello, co que implica tamén de aforro enerxético. Vamos a ver se somos capaces de captar fondos europeos Next Generation nese sentido. O proxecto xa o temos e vamos a seguir avanzando nese sentido, porque, sen dúbida, é un dos retos importantes a transición ecolóxica nos vindeiros anos. Bueno, pois, Benega. Vostede decía que pode empeorar e vamos a ver o que vai pasar co chan industrial. De verdade, está afectado por costas, houve que facer modificacións, pero de todas maneiras non nos vamos a meter nisto porque creo que xa o explicamos antes. Nós queremos chan industrial e o que se compromete o BNG a facer é unha tramitación rigurosa para garantir que saia adiante. Que é moi distinto, eu non entendo como podemos mezclar allos con bujallos, porque de verdad é moi distinto a votar en contra de recibir unha subvención de 40 e pico mil euros da Xunta de Galiza, é moi distinto. Para arranxar, como dicía antes, un edificio que había que arranxar sí ou sí, porque se acometeron melloras para ubicar aí a Policía Local, Protección Civil, e non tiña sentido de deixar a planta superior caer por seu propio peso. Eso non tiña ningún sentido, pero como dicía, o asentamento poboacional é algo moi importante para o BNG. Por iso, como decía antes, queremos crear vivenda pública, tamén queremos crear unha liña de axudas para que aquelas vivendas que están pechadas, aqueles propietarios que teñan interese poidan arranxalas e poñelas a disposición de alugueiro e crear unha bolsa de vivenda local, que é algo moi sinxelo que o goberno foi incapaz de facer en 4 anos. En canto a transición ecolóxica, tamén entendemos que se pode mellorar moito e hai moito por facer, e por iso tamén, como dicía no primeiro bloque, é moi necesario facer un plan
detallado do saneamento integral das nosas augas residuais. Por iso era moi importante ter feito no seu momento, que vostede flaqueou moito aí, unha negociación colectiva coa implantación de enerxía eólica no noso territorio e que vostede deixou pasar por diante dos seus ollos de calquera maneira, facendo alegacións pagadas máis de 4.000 euros para facer un copia e pega de alegacións presentadas por plataformas veciñais do Concello de Outes, e así non é maneira de xestionar os cartos dos veciños de Outes. Tamén queremos facer unha instalación de placas solares en instalacións públicas para reducir o consumo enerxético público, e aí entendemos que hai axudas para reducir o investimento inicial do Concello, e tamén queremos en paseos, por exemplo, no Paseo Fluvial da Serra ou incluso noutros paseos do Concello, poñer un horario e sensores de movimento para aforro enerxético de iluminación pública na noite, non? Ademais, creemos que é moi importante apostar na creación de formacións no sector primario para a produción ecolóxica do produto de Outes. Bueno, pois engado eu a estes asuntos que están a tratar os candidatos tamén a cuestión da transparencia e da participación cidadá, por si consideran que agora é un momento axeitado para tratar eses asuntos. Vou falar un pouquiño do tema dos eólicos, porque antes no meu turno non tuve en tempo. É o primeiro goberno de España, do PSOE, do Partido Socialista, que crea un ministerio propio para a transición ecolóxica. O tema dos eólicos en Outes afectounos dende nada máis comezar este mandato. Sempre estuvemos do lado dos veciños. Estamos a favor da enerxía eólica, pero non estamos a favor da maneira de actuar dos gobernos. Neste sentido, o apoio que tuveron os nosos veciños e veciñas trasladámolo ao Parlamento Galego en varias ocasións. Fomos da man das plataformas, de dúas plataformas que temos no Concello, a Peón e Quijote. Estuvemos ao seu carón en todo o que necesitaron. Estuvemos ao seu carón tamén e solicitamos e pedimos que se catalogaran e que os manantiais. A maneira de actuar destas empresas privadas é chegar e arrasar con todo. Non temos, ou temos dende a Rede Natura en Galicia, dende o ano 2000, non aumentou en nada. Entón, necesitamos que se faga un estudo completo de humedais e manantiais que temos nas nosas zonas, e a partires de aí que veñan cos eólicos a donde consideren. A ver que nos conta o candidato de Compromiso Outes nas cuestións relacionadas con participación cidadá e transparencia. Bueno, tamén se me permite, de forma moi breve, o tema do sector eólico, non? Porque, efectivamente, nós en todo momento comentamos que entendíamos que a Xunta de Galicia, que é quen ten competencias para autorizar ou non os parques eólicos, tiña que mudar e actualizar o plan que ten, para saber onde se sitúan os distintos parques. Bueno, en ese sentido non estábamos de acordo e presentamos alegacións. Aquel parque en concreto que temos, que se foi adiante, que é o de Manzas, donde houve unha declaración de impacto ambiental aprobado, pois chegamos a acordos con empresas para justamente un acordo que é o máis beneficioso que eu coñezo, o 2,5% da facturación que ingresará o Concello para despois revertir nos veciños. Se vostedes saben de algún acordo millor, bueno, eu non o coñezo. O 2,5% da facturación. Como un dos que non fixo ningún informe. Pero vamos a ver, vostede sabe que presentamos alegacións a aqueles que tiñan máis, digamos, resposta veciñal, e tuvemos éxito, todos, os veciños sobre todo, en primeiro lugar, pero ali onde a Xunta de Galicia autorizou un parque onde non había tanta, digamos, resistencia por parte dos veciños, porque non había tanto dano medioambiental, que era o que queríamos, reducir dano medioambiental,
é que os beneficios revirtan de alguma maneira no noso Estáme concello. dicindo vostede que na zona de Banzas non ten o que estou impacto dicindo é que ambiental. ten menos impacto que noutras zonas e por eso se autorizou e por eso ademais temos un acordo que creo que pode ser moi beneficioso para todo o mundo, 2,5% da facturación. E volvendo ao tema da participación, como vostede apuntaba, eu creo que xa se escoitaron algúns casos de donde houbo iniciativas para contar coa participación da xente, non? O propio chan industrial, bueno, pois foi sometido a proposta ao parecer, neste caso do empresariado, independentemente que despois fora aberto a exposición pública, como dicen antes, como ten que ser, non? Pero que ademais o goberno puso en marcha iniciativas como o goberno escoita, perdone, esa remato, donde fomos polas distintas parroquias para escoitar, pero claro que nos tiñan que dicir os veciños, ás veces gustábanos máis, ás veces gustábanos menos, pero demos a cara. Este goberno dou a cara, outros non o deron. Hai veciños que preguntaron se vostede perdera esa libreta. Eu creo que debeu perder. Eu creo que debeu perder, a ver se atopa antes de que acabe o mandato. Que non lo trasladaron. Perderon a libreta. Sí, en participación, cidade e transparencia, máis alá de figurar, facer como quen se escoita, hai que escoitar de verdad. E hai que ir de verdad. Non só unha vez en 4 anos, señor González. Hai que estar en contacto... dúas, cuidado, non podía ir siquera unha vez ao ano. Mire, o goberno anterior non iba nunca. Bueno, o goberno anterior estaría ben que tamén dera contas, a mágoa que non está aquí. Pero o goberno que está actual, o seu goberno, foi dúas, xa o dixo o señor alcalde, 2 veces, en 4 anos. No, perdón, foi 2 veces neste programa de o goberno escoita. Cos veciños falamos todos os días. A participación cidadá e a transparencia haina que practicar e ten que ser proactiva. Por exemplo, na normativa da escola infantil, nós preguntámoslle nunha comisión, este proceso de consulta previa á normativa infantil notificáronllo explícitamente aos usuarios? Non, non lle notificaron explícitamente. Pero se está aberta a información pública, ahora quen queira pode facer unha alegación. Cantos veciños consultan constantemente a página web do Concello, Estamos dicindo ahora públicamente, está aberta a información pública. A participación pública, como lle dicía, hai que buscar proactivamente e hai que informar proactivamente aos veciños. É unha parte fundamental da transparencia e vostedes non a fixeron. E como dicía antes, figurar non é facer, é figurar, é facer a foto, que é algo que lles gusta moito. A maiores, en cuestión de transparencia, tamén hai que ter en conta unha cuestión importante. Vostedes gestionaron moi mal económicamente en algunhas áreas do Concello, a xestión de facturas, non nos informaron como era debido no seu momento como estaba indo o atraso de pago a proveedores e sobre todo de pago a proveedores pequenos, porque no Concello de Outes houbo empresas, houbo autónomos que tardaron máis de 6 meses en recibir o pago de facturas de 6.000, 5.000, 10.000 euros e iso é algo que non se pode permitir. Ademais, en servizos sociais como Outes Concilia, que falaba vostede ao principio, vostede 4 anos despois e de nós insistir ano a ano, pleno a pleno, que fixeron a contratación pública do mismo, vostede segue tirando de contratos menores, contratos a dedo, e iso tampouco é maneira de xestionar un servicio ordinario, concurrente no tempo. Bueno, pois chegamos así á derradeira parte deste debate electoral en Canal Rías Baixas, o minuto final para cada un dos candidatos aquí presentes. Imos comezar polo candidato do Partido Socialista, 60 segundos, cando queira que lea a súa cámara. Queridos veciños e veciñas de Outes, eu non sei quen será o próximo alcalde, nin creo que ninguén o saiba a estas alturas. O que si vos digo é que estaría orgulloso de que me apoyaras nas próximas eleccións si consideras que o traballo que fixemos durante estes 4 anos na oposición mereceu a pena. Dende logo que para nós si o fixo, porque defendemos todas e cada unha das propostas que nos fixestedes chegar. Por eso estamos convencidos que o estivemos facendo ben e por eso queremos que nos próximos 4 anos ti formes parte do noso goberno, porque debe ser o goberno de todos e todas as veciñas de Outes. Contamos contigo. Grazas, señor Camaño. Minuto final para o candidato do Bloque Nacionalista Galego, ese 60 segundos, aquela cámara. Temos un concello fermoso, cheo de posibilidades e cunha ubicación xeográfica perfecta para converterse nun concello emblemático do noso país.
O BNG, nos concellos onde goberna, deixa a súa impronta e convérteos en referentes de boa xestión, como poden ser Allariz, Rianxo, Pontevedra, e un exemplo tan próximo como a nós, como é Mazaricos. Nós temos claro que Outes merece un goberno que coide a súa xente e ao seu territorio, que dialogue, que poña en marcha un servizo de transporte municipal, que leve adiante un plan de saneamento integral, que xere oportunidades económicas e emprego aquí e que facilite que a xente poida quedarse a vivir no mellor concello do mundo. Nós temos paixón polo noso e un proxecto claro para abrirmos un tempo novo. Se nos das a túa confianza, nós comprometémonos a dar o mellor de nós mesmos ao longo dos vindeiros anos. Outes merece máis. Grazas, señor Núñez. Imos con minuto final para o candidato á reelección de Compromiso Outes. 60 segundos, aquela cámara. Pois eu neste minuto final quero me dirixir a todos os veciños e veciñas do noso concello. Pensen como pensen, teñan a ideoloxía que teñan e voten a quen voten noutras eleccións. Para dicirles que teñen no grupo de Compromiso Outes un grupo de xente que sabe escoitar, un grupo de xente na que se pode confiar e que demostramos que temos capacidade de traballo, demostrámoslo nestes 4 anos. Pero que ademais temos un proxecto claro de futuro para o noso concello, un proxecto que prioriza as persoas, que prioriza o desenvolvemento económico e a creación de emprego. Fronte a nós, o que temos é unha coalición imposible, unha coalición entre PSDG, BNG e o grande ausente o Partido Popular. Por iso nós, o 28 de maio, o que queremos é, ou o que nos presentamos é para seguir traballando polo Concello de Outes, con honestidade, con ideas claras e man a man con todos os veciños para construir un Outes mellor. Moitas grazas. Grazas, señor González, e grazas aos 3 candidatos presentes hoxe aquí por participar neste debate electoral do seu concello. E, de novo, lamentar a ausencia do candidato do Partido Popular, de Francisco Calo, que, como lles veño contando ao longo deste programa, declinou participar neste espazo que dedicamos ao seu concello. Deste xeito, poñemos o punto de final a este Contrastes Outes, pero tomen nota das vindeiras citas, dos vindeiros debates, xos están a ver aí na súa pantalla. Mañá é a quenda do Contrastes Muros, o xoves, día 4 de maio, Contrastes Porto do Son, e o venres, Contrastes a Pobra. Ademais, xa saben, todos estes espazos electorais podenos volver a ver, se vostedes queren, na nosa canle de YouTube. Como sempre, graciñas por estaren aí. Boa noite.